Hola, benvidas a todas e a todos a este primeiro capítulo de Conversas na Balea, o videopodcast do Gaiás. E preguntaredes vos por que Conversas na Balea? Pois porque esa é a forma deste edificio que teño aquí ás miñas espaldas. Quenes nos estades escoitando non o podedes ver, pero igual vides un día dar unha voltiña pola Cidade da Cultura e xa vos daredes de conta. Agora, se eu penso en conversar no ventre dunha balea, a miña mente viaxa ao encontro de Pinocchio con Geppetto. Pero neste videopodcast non imos a contar mentiras, tralará. Non, neste videopodcast somos máis de abrir melóns. E para abrir melóns, imos comezar con un así tamaño grande, pero ben xugoso. Imos a falar do papel da muller no mundo da produción musical. E para este tema teño as dúas mellores especialistas que puiden atopar na Galicia enteira. Donas e cabaleiros, a miña dereita, Andrea González. Que tal estás, Andrea? Moi boas, moi ben, moi, moi feliz de estar aquí convosco. Que ben, eu tamén. E aquí, a miña esquerda, dona Raquel Seijo. Que tal? Hola, pois moi ben, por aquí. Sí, pois xa que foi a última en presentar, imos comezar, se parece a Andrea, un pouquiño a falar con Raquel. Raquel, vale. Seijo é, entre moitas outras cousas, é promotora musical, ela é xerente de Suite Nocturna xunto co seu socio Tibe, sí. Un saludo a Tibe. Un saludo, como non, claro, por suposto. Convidaremoslo en outros capítulos, claro que quen sí. Sabe. Dentro de Suite Nocturna, algunhas das cousas que faz, ademais de traer, que logo falaremos desto, a artistas musicais moi importantes a Galicia, tamén xestionades o ciclo de concertos Galicia Importa, sí. E Xacobeo Importa, o Festival Vivendigrán, sí. O Festival Underfest, sí. Pero non só iso, senón que é que é un modelo parar, a estudar, é un modelo a estudar esta muller, senón que a nivel asociativo fuches unha das creadoras de AGEM. Bueno, estiven cando entre o sector, entre os diferentes promotores, se plantexou a necesidade de formar unha asociación. Entón, bueno, pues, fomos varios, estivemos dentro desta primeira xunta directiva. Estaba eu e estaban outros promotores tamén. Aí, pois, lle dimos forma ao proxecto de AGEM entre todos. Estuve nesa primeira xunta directiva. Isto é, que é a Asociación Galega de Empresas Musicais. Musicais, sí. A posteriori tamén fuches a presidenta, alerta spoiler, vale, porque acaba de deixar a presidencia fai tan só uns días, da Asociación de Festivais de Galicia, isto é así? Sí, sí, tamén fun nestes últimos dous anos, pois empecéi a presidencia pois xusto cando estallou a pandemia, pois por aí en abril, maio do 2020. E xa collín os dous anos aí fantásticos de pandemia e xa dixen ata aquí cheguei, xa non. Mira. Xa, despois de comerme todo isto, xa me quedo sen folgos. Entón, agora ven unha nova directiva. Ven un relevo. Claro, aí con aire novo, forza renovada, que vai facer estupendamente. Sobre todo isto. Sobre todo forzas. Os últimos anos. E claro, mira, temos unha especie de telepatía porque xusto, Raquel, eu quería empezar por este tema en concreto. Como foi xestionar en plena pandemia unha asociación de festivais que ve todas as normativas en canto a protocolos, en canto a públicos, en canto a todo cambiada? Como foron estes dous anos, ademais de agotadores? Sí. Pois foron agotadores, frustrantes, desesperantes, o sea, bueno, non sei, todo que acaben antes, pois pode ser que fora. E foi antes, ademais. Foi antes, tamén. Non sei, foi, a verdade, é que non todavía non, eu creo que, o comentábamos algunhas veces, que todavía non somos capaces de verbalizar todo o que pasamos, porque foi tanto e tan complicado e tan novo para todos, non? O que pasamos, que verbalizalo e superalo, eu creo que nos vai costar. Entón, non sei como dicirche, foi que era enfrentarnos día a día a situacións novas que non tiñamos ningún tipo de referente, ninguén, porque normalmente ti podes enfrentarte unha situación nova, pero, pois, por exemplo, falas coa administración ou co o ente público ou político de turno, te pode orientar, te pode dicir, pois por aquí non, pero fixemos isto, pero claro, que isto era novo para todo. Entón te encontrabas con contrasentidos, con cada dúas por tres, elaborando cousas in situ, protocolo contra protocolo, adaptando, non, isto sí, agora non, mañá é outra cousa,
Entón foi, creo que non sei, foi como estar de trepi todo o día, non sei, era un eterno cambio. era foi horrible. Un eterno viaxe astral. Sí, astral, era ¿no? Era unha fantasía, eu dicindo, isto é unha fantasía todos os días, o sea, así. Entón, bueno, agora polo menos, entón, a ver, dende a miña posición de presidenta da Asociación de Festivais, claro, o que nos vimos enfrentados pois foi a moitísimas reunións de protocolos con sanidade, bueno, coa propia Xunta, con Cultura, cos propios concellos, coas entidades tamén locais a nivel de policía, de seguridade, non? Que tamén estaba todo o mundo sí. moi preocupado. Entón eran esas continuas reunións de axustar, reaxustar, volver para atrás, volver para adiante, nada servía o que xa fixeras, todo volvía a empezar. Entón foi moi duro, moi moi duro, xa te digo, sobre todo porque te encontrabas a veces con frustracións de querer enfrentarte a unha situación que ti veías moi claro como enfrentarte, pero a tua parte como que pues, alguén non a entendía igual que a ti, ao mellor. Entón, pois, pues, decías, por moito que eu quera facer, eu vexa pues, que non ten sentido isto, sí, sí. pois pues, non se pode, claro. Que eu penso que era moi parecido a moitas cousas das que nos pasaban na casa, non? De xa é a normativa e de repente as centros de formas de interpretar esa normativa, sí, non? Sí, totalmente. Pensas que esta situación de estar en constante diálogo creou unha unión no sector? Eu creo que creou unha unión en algúns aspectos, eu creo que sí. Neses momentos nos uniu moito, porque claro, había moita desinformación, moita ansiedade por saber, por como se podían facer as cousas, pero eu creo que tamén xerou moito desgaste. Por eso decía que eu creo que eso é algo que temos que vamos a ser conscientes conforme pase o tempo o que nos acarreou ese desgaste, o que nos vai acarrear, non? Porque foron situaciones moi extremas, moitas ocasións, claro, eso ao final o levamos persoas, non? Sí, sí. Claro, non o levan máquinas, nin o leva un sistema así abstracto, non? No. O peso o levan persoas. Entón, ese desgaste deses dous anos, eu creo que se irá vendo agora no que se vai traducindo para cada un e para cada empresa. Eu creo que está por ver todavía. Totalmente. E como eu sempre digo, a ver como lle contamos isto aos nosos netos e netas, sí, e aí sí. estará o resumo de todo isto. Andrea, tamén ti, como directora do Festival ICFEM, que para que os saiban é un festival que ten que ver con todo aquel instrumento que teña teclas, sí ou non? Exactamente, máis de 88 teclas, todas as teclas están no festival. Ok, máis de 88 teclas, mira, que pode somos ser... as teclas do piano, ¿no? Por sí. eso digo que abarca moitos máis, todos os instrumentos. Claro, sí. Claro, como directora deste festival, ti veches tamén que pasar por unha situación parecida a de Raquel. Sí, exactamente. Estou de acordo co tema de desgaste. Al final, lo que decíamos, somos as persoas as que lidiamos cos problemas. En o noso caso, non solamente foi a parte particular en Galicia, senón tamén de Portugal, porque nos organizamos nas dous beiras do río Miño, tanto en Tui como en Valença do Miño. Entón, tiñamos que estar atentos non só do protocolo. A dúas normativas. Era a doble normativa. Entón, claro, ás veces tamén tiñas hasta un pouco de confusión agora de dar as directrices de, pois, en España tense que facer así, en Portugal tense que facer de outra maneira, e sobre todo que en Portugal tiña, eu notei moita máis restriccións, de feito, ata o final de todo non sabíamos se podíamos facer eventos, porque sí que había un peche moito máis latente, non? Sí. E fixemos moita menos actividade, pero sí que algo que apreciei das institucións públicas, no caso tamén de Portugal, foi que ainda que era moi difícil e había moi pouquiños festivais ou actividades culturais en Portugal, pois neste caso na Cámara Municipal de Valença dixeron, mira, podes facer un ou dúas actividades, pero al menos continúa, que tamén era o importante nese momento. Entón, pola miña parte, esa sensibilidade un pouco de dar continuidade, sí que apreciei, por suposto, pois bueno, creo que foi acertada, porque polo menos non desapareceu o festival durante dúas edicións, porque quizás agora ninguén sabería que o ICFEM sería moi difícil retomar tamén as ganas de traballar, o compromiso con todo o equipo, bueno, polo menos, aínda que o mantivemos a un nivel un poquinho máis baixo, pero
podemos continuar. Sí, sí, porque a veces non vemos morrer os proxectos e despois relanzalos, sí. É outro mundo. Claro, sí, sí, porque somos persoas e tamén ten que estar esa enerxía, bueno, esa comunicación entre todos. E despois, tamén, por exemplo, vimos as dificultades de Juventudes Musicales de España, que tamén temos o concurso, é un concurso onde temos todas as especialidades de instrumentos, onde participan pois xoves de todo o país, de toda España, sí. Pois tivemos que cancelar algúns dos concursos. Isto era algo tamén triste, porque os xoves deixaban de prepararse, ¿no? De toda esa ilusión de traballo durante todo o ano e poder mostrar o seu traballo, claro. Competir quizás con outros. Claro. Non teño obxectivo, non teño concerto, non teño certame. Sí. Tería que estar ensaiando as miñas 5 horas ao día, claro. Pero igual me apetece un montón máis estar xogando a PlayStation, justo. Porque non podo, non teño o concerto, non teño aquel evento que teño que ir, non? Unha desmotivación artística. Sí que se nota, eu notei cando comecei este ano a traballar no conservatorio, sí que notase unha certa desmotivación, pero bueno, aquí estamos para dar un poquinho de fogo e retomar. Sí, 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 sí. Hai que volver. Imos con isto. Meloncinho pequeno, Raquel. Meloncinho pequeno. Estábamos falando da presidencia, desa Asociación de Festivais de Galicia. Que xa non eres? Non. Quen toma o relevo? Pois está Jordi agora, que do Festival Sonrías Baixas é o novo presidente. Ao que xa que estamos, é igual que ti, mandamos un saludo. Jordi, felicidades. Porque tomas este período que esperamos que sexa moito máis doce, sí, sí. E moito máis levadeiro, de corazón, pero é que ademais non toma o relevo unha muller. Por que? Bueno, claro, na Asociación de Festivais complicado porque do número de festivais que estamos, pois sí, eu son a única muller, o resto ajá. Son homes. Ajá. Aí che quero ver. Entón, pechamos melón. Abrimos outro. Lanzamos unha fresa. Un dardo a Andrea. Andrea, non che apetecería un montón asociarte á Asociación de Festivais? E facer de aquí un pouco de compañía. Non Raquel, me toques muller. O meu puntiño, porque non. Este é un gran puntiño, así que dóeme. Sí. Sí, o que pasa é que sí que é certo que eu noto unha diferenciación, porque sí que eu falei que nos tamén nos gustaría ser parte da asociación, sí. Pero nos como entidade somos unha asociación. Claro. Sin ánimo de lucro. Ainda que como motor económico somos totalmente, porque nos contratamos a todas, a parte de producción, os artistas, etc. Como persoa xurídica traballamos. A única diferencia que eu vexo latente é que como asociación sin ánimo de lucro non podes ter beneficios, se tes algún tipo de beneficio. Pero como xerador económico somos tamén, porque sí, claro. Damos traballo en todos os planos, tanto artístico como de producción. Pero sí que isto fai a diferencia que como asociación non podamos entrar dentro do que sí. o FES Galicia. E notase a falta de festivais, por exemplo, de outros xéneros, como por exemplo a Maisa Clásica ou a Tradicional, que non sei por qué, pois temos esa tendencia máis para ter unha persoa, dotar unha persoa xurídica máis como fundación, sí. Como asociación, un pouco máis sí. De colectividade. Sí. E iso, pois non sei, caldas dúas caras ten que cambiar un pouco de pensar. Claro. Se nos como organizadores na música clásica ou máis dentro das institucións públicas que se pode abrir un poquinho máis a man a sí, outros estilos. Diferentes liñas, que bueno, que é un pouco o que sempre decimos, non? Pois, a ver, as asociaciones realmente, por exemplo, pois tanto a GEM, non só a de Asociación de Festivais de Galicia, senón tamén a GEM, son asociaciones sectoriais profesionais, entendendo profesionais que están formadas por empresas, sempre como un requisito de inicio, de partida, non? Porque, claro, porque despois a administración... Asociación profesional... Claro, porque está por eso precisamente. E non quere dicir que un festival promovido claro, por parte non, de unha asociación non teña igual... unha profesionalidade, claro. Por suposto. Claro. Para iso despois, pois, en teoría, despois as administracións públicas tamén, pois, o que lle pedimos sempre que apoyen as diferentes liñas, claro, e hai diferentes modelos de negocio e diferentes liñas de acción, por suposto. Sí, todo requiere unha presencia e ao final... O público nos beneficiamos de todos no, claro, los festivales existentes. Sí. Eso es así. Pasamos entonces, ya que falábamos, Andrea, abrimos o teu mundo con IFEM, con los festivales, pero ti también además eres divulgadora musical, eres mestra,
Tamén nos falabas deste traballo coa Asociación de Juventudes Musicales de España. Claro, eu con Andrea e que con Raquel, como xa tiñamos unha relación previa, pois xa sabía do seu currículum inmenso. Bueno, non coñecía isto de Andrea. Eu cando vin este currículum, donas a cabaleiros, déxenme que lles diga que acabo de enviar a Andrea González a maravillosa secta do deseño humano. En que consiste isto? Bueno, pois é unha cousiña que ti cubres nunha web e te fai un arquetipo do que ti viñeches a facer ao mundo. Se queren, ábranos nos seus móviles e investiguen porque curiosísimo. E claro, eu son unha xeradora manifestante. Que quere dicir isto? Que me paso facendo cousas todo o día e que ademais podo falar disto. Conversas na Balea é a viva mostra de que son unha xeradora manifestante. Eu veía o currículum de Andrea e dicía, eu non podo resumir isto. Eu dicía, esta muller é como a min, é unha xeradora, ten que estar facendo cousas todo o día. E efectivamente, Andrea... Pois eu metime a ver isto do hexagrama e certamente tamén son xeradora como a ti, non manifestante, pero a veces tamén teño ganas de manifestarme. Un pouco de activista creo que tamén teño no meu corazón. E si, a definición dice que o traballo é o meu regalo ao mundo. E cando lín eso, dixen, xa entendo. Porque os fines de semana estou diante dun ordenador. É feliz, o mellor de todo que é feliz. Ou dun ordenador, ou mandando e-mails, ou contactando coa xente. Sí, primeiro pensei que era un amor polo piano, porque a miña pasión aos 8 anos foi primeira vista. Abrimos, empezamos as historias polo principio. Como unha nena de 8 anos decide que vai ser pianista? Non tocar o triángulo, non unha armónica, que eu entendo que teus pais estarían contentísimos con... algo que puideran meter no bolso, non. E que costase menos. Quero ser pianista, claro. Sí, era así, continuo. Os profes tamén quero ser pianista. Pois foi, mira, escoitando a miña prima, que era pianista, tamén cantaba, bueno, pero era amateur, bueno, ela iba para... Ela era maior que a ti? Sí, maior que a mí, e canta maravilloso, pero sempre foi como algo paralelo aos estudios. Pero eu cando vim, quedei enamorada. Entón xa pedín para ir a estudiar o conservatorio, con 8 aniños comecei, era continuo, eu pedía que quería quedar estudiando. Os meus pais tiveron tamén, eles non eran músicos, pero sí que me acompañaban nas horas do estudio, me motivaban, comecei pronto a facer cursos, bueno, os primeiros 3 anos de elemental, os primeiros 4 anos de estudios de elemental os fixen en 3, non sei, debía ser que iba moi rápido aprendendo as leccións de piano. Así era, era continuo, me gustaba e non me importaba invertir o meu tempo no instrumento, eu o pedía, e creo que eso é máis maravilloso, ¿no? Facelo porque tens unha paixón que ven de dentro. E despois, bueno, continuei crecendo, viaxando a outras cidades, a outros países, formándome, e aí foi onde comezou un pouco esta pasión tamén pola xestión cultural, porque es que os pianistas, a este nivel de clásica, cando queres ser moi boa, somos moito de aislarnos, de traballar moitas horas solos. Eu empecé a entender que eu necesitaba máis o contacto coa xente. Non eras tan ermitaña, eras máis... Un pouco máis das... Rafaela Carrà. Bueno, tampouco tanto. Non tanto. Que pasarte aí. Pero sí, un pouco máis do contacto humano, ¿no? Creo moito en esta química, ¿no? que entra, eu que un sinto con vos dende o primeiro momento, ¿no? Esa química... Sentir ese fluxo da enerxía, e ese que nos alimenta, que nos leva a outros lugares, a facer máis cousas. Ese camiño que vais trazando sen saber a donde vai, pero porque as enerxías, ¿no? O instinto, ¿no? Lévate por ese camiño. Entón, pois, comezou un pouco esa paixón por a xestión cultural, por mellorar o meu entorno, por mellorar aquelas cousas dentro do ámbito da música clásica, que veía que a veces estamos un poquinho máis apartados e temos tanto en común con a música pop, claro, comercial, en xeral. Entón, pois, un pouco, ¿no? Dar un pouco esa chispa. Sobre todo, pensar a música como unha ferramenta tamén, por que non? Para educar, ensinar sobre os valores, pois, por exemplo, de empoderamento femenino, ¿no? Cando creo que eres capaz de subirte un escenario e loitar con todos esos medos que tes, ¿no? Tamén como actriz, eu penso que entran uns valores dentro no corpo que despois... como muller, ¿no? Cando tens que enfrentarte a unha reunión ou a situacións un pouco máis incómodas, creo que a música ou as artes pois poden darte un pouco esos elementos. Sí, as ferramentas, está claro. As ferramentas de empoderamento. Unha forza que nos expande, non? Sí. Totalmente. Xa me estabas así como abrindo todas as capacidades, Raquel, tamén somos como mulleres que estamos facendo
moitas cousas variopintas ao mesmo tempo. Todas as Andreas que hai en ti, todas as Raqueles que hai en ti, podedes convivir con todas á vez, queredelas a todas, aceptadelas a todas, ou a veces pensades, teñome que quedar con esta. Bueno, a ver, quererlas a todas. Empeza Raquel, mira qué valiente. Yo siempre tiro. Así. A ver, eu creo que é moi complicado, sobre todo, a ver, o que decía Andrea, cando un traballo te require moito tempo, non? Porque os traballos de producción, xestión, organización requieren moito tempo, moitas horas, deshoras, fines de semana e de todo. Pois claro, ao final, se queres conxugar un pouco ou se tes unha vida familiar, xa soamente, non? Pois no meu caso, teño dos nenos pequenos, tengo unha parella e dos nenos pequenos, pois ao final é moi complicado. Sí, entón, claro, pois unha faceta como empresaria que a teño que ter, é o meu traballo, do que vivo, pero despois ten unha faceta pois como parella tamén, e despois unha faceta como nai. Pois a veces sí. Todo eso fai aí un totum revolutum, un cóctel, molotov, que non se sabe onde vai estalar. Estoupa por algún lado. Entón, pois sí, claro, é moi difícil combinar. E por eso eu creo que falábamos aí nestas previas, que nas sí. conversacións previas que tivemos, eu creo que un dos motivos polo cual seguramente hai poucas mulleres dentro do noso sector, o sea, en relación aos homes. Eu creo que é algo que vamos avanzando, pero o grado de exixencia, de implicación, de horarios, de trasnoites, porque son trasnoites, claro, porque ao final os eventos transcurren nun horario, non horario laboral. Sí, claro, isto era algo moi interesante que eu resaltei cando efectivamente fixemos estas entrevistas previas. Foi unha frase que quedou marcada, que te dixeches, non é un traballo de 8 a 3. No, e precisamente claro. Aí abrimos o melón grande, xa que o traes a colación, que é a producción profesional versus a producción familiar. Sí. ¿No? Que son logísticas, logísticas diferentes. Son moi diferentes, sí. Hai unha que implica moito emocionalmente, bueno, todas, porque somos seres emocionais, pero sí. Claro. É complicado, por eso decía que ao final pois te xuntas coa parte de familiar maternal, parte familiar de parella, parte empresarial de responsabilidade de cara pois, co túa empresa e cos teus empregados tamén, non? Entón, é algo moi difícil de levar. Eu creo que eso, que é un tema de que ao final pois o grado de sacrificio que tes que ter, sí, ou de malabarismo, moitas veces, máis que de sacrificio incluso. Sí, en caixe de bolillos, gustame chamalo tamén. Sí, pois tamén, é tal cual. Pois sí. Que é un dos motivos por os cuales melloras as mulleres estamos empezando moitos casos pois a chegar a eses postos, non? Porque é difícil, o sea, a realidade é que a paridade se chegará, eu sempre penso, chegará ao mundo laboral cando existan as casas, o sea, exacto, primeiro chegar a unha equalidade, claro, doméstica para poder chegar a unha equalidade, claro, laboral. Ti tens que ter unha estabilidade, un soporte familiar no teu hogar, na túa casa ou na túa infraestructura propia, sí, para poder chegar a certos sitios. Se ti non o tes, é imposible que chegar a ningún, claro, lado. Entón, claro, mentras eso non exista, é complicado. Sí. E de aquí tamén enlazábamos a aquel tema que tiña que ver coa presencia das mulleres. Se ven, si hai mulleres no mundo da producción musical, falábamos que non tantas, que todavía somos unha minoría. Tamén o mesmo coincidía con Andrea a hora de falar das direccións das orquestras, das direccións dos festivais. Falábamos antes que nesta asociación, por exemplo, só eres ti a única muller. Tamén neste senso tamén falabas ti, Andrea, deste teito de cristal, que ao mellor non está tanto neste modelo xerador curry do que falábamos antes, non? Que tamén, porque tampouco hai todavía tantas técnicas, tantas mulleres técnico, ou non hai todavía tantas
Bueno, artistas parece que sí que está a cousa máis igualada, pero a veces bueno, incluso a presencia en festivais non é tan notoria. Sí, exactamente. Pero foi algo moi interesante que dixeras ti, Andrea, que era o tema das posicións nos cargos de liderazgo. E tamén os acaches ti, Raquel. Sí, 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 sí. Bueno, que creo que é evidente. Pero... Sí, creo que notase moito. Ademais de teito de cristal, tamén igual en chan con pegamento, ¿no? Ah, chan con pegamento. Este vou non apuntar. Sí, este gustame. Porque parece que a veces é un pouco difícil despegar, ¿no? Pero creo que dichas son as boas razóns, ¿no? Importante o apoio familiar, apoio na casa, ¿no? Eu mesmo non teño fillos, pero bueno, comecei moi xove a organizar o festival, por exemplo, un dos primeiros festivais que organizei foi o ICFEN, fai 10 anos, con 24 anos. Eras, claro, eras unha muller que xa tiñas moito mundo recorrido cando empezaches a traballar co festival. Máis do lado artístico, non? Sí. Sí que é certo que nese momento comecei a formarme tamén, porque foi cando, pois, por exemplo, coa beca da Fundación Barrié puden estudiar un Master in Music Business Management en Londres, uh-huh, ou xestión e producción tamén na Academia do Teatro a la Scala, non? Porque pensaba que era tamén importante ter as ferramentas uh-huh académicas que agora nun futuro tamén laboral pois, son importantes, non? Agora de, pois, de encontrar un traballo un pouco pois, máis estable e, por suposto, tamén para ter os coñecementos, ¿no? No, sobre todo en Londres foi increíble porque bueno, dentro da industria musical é un dos puntos de máis sí, converxencia musical das mundiales, claro, da industria, entonces uh-huh foi unha gran experiencia que intentei absorber sobre todo para incluir neste mundo da clásica que a veces necesitábamos, falábamos antes, pois pues, un pouco copiar os estándares, ¿no? Da música máis comercial solo bueno, solo lo bueno. Trasladalo. Pero desviéime da pregunta. Claro, sí, estábamos con que... É que non cheguei a preguntar. Eras moi nova. Sí. Xa levabas moito mundo recorrido como artista e falamos de mundo no sentido máis directo, non? Xa percorreras o mundo enteiro. Empezaches a traballar na xestión. Eras moi nova e dicheste en despachos... de directivos de cargos moi importantes, pois pedindo os presupostos para o teu festival, creando o teu festival, como foi este momento? Sendo unha muller de 24 anos. 24 anos cando comecei, ¿no? Presentando esta idea nos ayuntamientos, en Tui, en Valença. Nosotros tenemos moita financiación repartida entre institucións públicas, máis quizás en España que en Portugal, pero temos todos os planos, o local, comunidade autónoma, por suposto diputaciones, a nivel nacional tamén, e despois internacional, sí, o que son Interreg, todos os fondos europeos, entonces despois tamén algúns fondos privados, entón cada cousa que te estou dicindo, igual cada son 12 institucións que no que compartimos, é unha xestión, un paso, varias reunións, exactamente, e isto foi pois crecendo, xa che digo, dende fai 10 anos. Eu sí que dábame conta, pero non o pensei ata fai moi pouco, que sí, esas reunións normalmente eran pois máis en corbata, masculinas. Claro, chega Andrea de 24 anos xove a toparse con pues, homes directivos de todo tipo. 40 para arriba. Sí, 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 pues tanto do ministerio, das consellerías, como tanto aquí, no tanto no ministerio. Entonces, pero eu non o pensaba en aquel momento, quizás a miña personalidade de sempre pues para diante, non estar detectando ese tipo de cousas, tampouco claro, non me sentía tampouco mal, non podo falar de que me sentía despreciada, quizás por nos primeiros anos porque era xoven, ¿no? Entonces, bueno, vais gañando experiencia no terreno pouco a pouco. Pero sí, agora boto a mirada atrás, sí, e o noto, e como agora noto que sí que a reunión son máis mulleres, quizás somos máis as que nos encontramos, ¿no? Sí. Para falar, pues, por exemplo, sobre financiacións ou sobre políticas culturais. Cada vez sí que as mesas están máis rodeadas por mulleres. Isto está moi ben. Pero me preguntabas pola xestión, por exemplo, das orquestas, ¿no? Xa, agora falaba un pouco máis das entidades públicas, ¿no? Sí. Pero cando xa falamos, por exemplo, das orquestas, sí que estiven botando unha ollada, ¿no? Temos a Asociación de Orquestas de España, a AEOS, que son 31 orquestas, e solamente hai 7 mulleres claro, que lideran a xestión, sí, administrativa. Que isto pasa tamén en Asociación de Productores Música a nivel nacional, ¿verdad? Nacional, en APM. De un 60, sodes, me decías, sí, unas 9 Sí, estamos en 50 mulleres y pico, sí, estamos en, creo que, 9 mulleres, sí. 9 mulleres. Mm. Fai de Zano, Serades, cantas. 3. Bueno, vasme llorando. Bueno, vamos subindo, poco sí, a poco. Sí, vamos subindo, sí.
E despois, por exemplo, titulares de orquesta, las directoras, las que dirigen la orquesta, las del palito, pois, por exemplo, soamente acaba de incorporarse unha que na orquesta da Comunidade da Madrid recentemente, es decir, das 31, todos son homens as que dirigen as orquestas. O sea, ano 2022 temos a pioneira. Temos a pioneira, e teño que dicir que son dúas galegas as que están marcando camiño. Porque, por un lado, temos a Sabela Fonte coa Real Filarmonía de Galicia, sí, que se dice que esta orquesta que está máis paritaria, casi o 40% de mulleres, 60% homens, é a que mellor está de toda España. E despois temos a Raquel Rivera, que tamén galega, e que é a xerente desta orquesta de Madrid, da Comunidade de Madrid, que nomearon por primeira vez este ano, pois son a muller directora. Ole, pues que ben. Entón, bueno, polo menos estamos aí as galegas trazando pues o camiño. Pues vale, Noraboas, mulleres pues no mundo das orquestras. Pois pues sí, a verdad que sí. Falábamos tamén un pouco do día a día. O día a día. Como son as reunións nun mundo de homes? Andrea, xa dixeches que ese ímpetu teu do facer pasalle por riba as cousas. Pero claro, Raquel, que o teu mundo si é 100% o mundo da xestión. Sí, a ver, o día a día nas reunións, pois como sempre, como todas as persoas te encontras de todo nesta vida. Eu é verdade que coincido con Andrea en que nunca encontrei, non me sentí en ningún momento, eu creo, ninguna reunión desplazada nun sentido latente, sí, por decirlo así. Efectivamente, sale, pois por seguramente por o noso carácter, igual que lle pasa a Andrea, porque ao final tampouco nos deixamos amedrentar. O mellor tamén ten que ver moito co carácter propio de cada unha, porque o mellor se ti estás esa reunión é porque se te supón que te vas a sobrepoñer ante o mellor unha mirada un pouco que esquiva ou que non se te dixan a ti. Son cousas moi pouco perceptibles. Eu creo que cando falamos do teito de cristal, o tema cristal significa que non se ve, e realmente é o que significa, son cousas que non se ven, non se aprezan, non é algo que ti paras a pensar e dices, oh, es que me hizo este feo, e foi como moi clamoroso, non? Son cousas que no inconsciente, que son cousas tan, eso, tan transparentes que están aí e se quedan aí, e o mellor pois fan que pois te vayan minando, o mellor se non eres capaz de sobrepoñerte ou te vayan deixando a un lado. Entón, aí eu creo que ou sobre todo o tema é a forza de cada unha, de nós, por sobrepoñerse a esas cousas que non son perceptibles para o resto moitas veces, porque eu ante determinadas situacións a veces pois comentando incluso a miña parella, sabes que claro, pois hombre, pois sempre te dá razón, non? Pero ou outros compañeros ou a ti, o meu socio, o mellor non lle dá esa importancia ou dice, "No, hombre, non, pero isto non, pero sin embargo ti sí que percibes esa diferenza a veces, sabes, esa bueno, pues bueno, este tema deixa, bueno, xa o arreglarei con él, que me entenderei mellor con él ou hai un código. Hai un código así, sí, a veces sí. La socialización masculina. Sí, claro. Que, ¿sabes qué pasa? Que yo mayoría de los eventos que organizamos, nese caso suelo estar a veces pues puedo acompañar algunha persona de la organización, pero normalmente son eu a que teño esa posición de poder. Esa posición. No teu caso creo que no caso de algún festival de codirección, me parece. Non sei se cando te presentas nestas reunións sodes home muller que os presentades directamente ou solamente bastías a reunións, porque claro, eu nese caso non percibo porque o centro, o obxectivo vai contigo, claro. Efectivamente, claro. Ti eres a única interlocutora, claro, e todo vai, claro, solamente se canalizaría nesa dirección. Entonces sí que claro, logo despois tes algúns momentos puntuais que sí que detectas, o falábamos outro día, si eu teño algún dous, tres puntos, situacións incómodas que me han pasado na vida, pero non por iso, bueno, vou a creer que todo é así, claro, pero por sí eso que detectas, podo poñer o puntiño en dúas ou tres situacións incómodas e que incluso tiven que parar un pouco os pés. Claro, sí. Por eso digo que a eso me refiro, que a veces pasan esas cousas de non por botar de menos, sabes, pois nese caso pois a miña presencia nesa reunión ni moito menos, pero sí que eso pois a veces son cousas pouco detectables ou pouco invisibles, pero que están aí. E bueno, outras veces son cousas máis
máis socavadas, máis enterradas. Máis latentes, pero esas sí que, esas sí que cada vez pasan menos. Sí. Esas pasaban, pois, iso, eu tamén empecé con 26 anos, aí sí que pasaban, aí pasaban máis. Agora xa non, debe ser que estamos xa máis curtidas, xa non, xa non nos afectan cuando igual. Cando tú vas, yo vengo. Exacto. Totalmente. Entón xa non nos pasan, pero bueno, sí, eu creo que algo a mellorar entre todos e a normalizar. E que sobre todo que no, que entre os homes se, en esas reunións en que son maioritariamente homes por as circunstancias actuais que son actual, o sea, son maioritariamente homes, que sí que se perciba que non somos unha máis desa conversación ou a figura coa que hai que dialogar, coa que hai que negociar e non haia ningún tipo de diferenciación polo xénero. Efectivamente. Despois de falar dos meloncinhos do xénero, dos días a días, dos teitos de cristais, da produción musical versus producción familiar, momento frívolo, porque Raquel en súa nocturna, ademais da súa labor como directora de festivais, para que saibades, é a responsable de traer a artistas incribles a Galicia. Vou a decir algúns, seguramente os escollín por favoritos. Vale, Lenny Kravitz, Slayer, Patti Smith, Pixies, O Circo do Sol o recentemente finado Mark Lanegan, ao que lle mandamos un querer, sí. Joan Baez, Chick Corea, 30 Seconds to Mars, por favor, busquen stories de Jared Leto nos seus Instagrams, porque este home é unha diva equiparable a Lady Gaga. Totalmente. Vale? E falando de divismos, eu lin unha noticia por aí, Raquel, xa sabes que eu son moi disciplinadiña, non me gusta sacar trapos sucios, se non están previamente publicados, pero isto está publicado, co cal, podo preguntar. Hubo unha personiña que pediu un contedor cheo de xeo? Sí, houve unha persoa que me pediu, sí. Se digo pecado, pero non o pecado. Non, nunca. pero ti puntualizabas contedor, non bañeira. Ah, no, claro, tamaño contedor. Claro. O sea, era como, igual sí, que sí. O señor Vlad Tepes Drácula sí. Se levou os seus queixóns de terra, non, para Carfax, sí, para exactamente, Londres, tal para dormir ali a gusto. Sí, ¿no? Para este sentirse señor, ben. Sí, a ver, esto é unha anécdota porque claro, cando dicen, pois sí, a verdade é que a todo mundo lle sorprende moito, pero realmente que entre os artistas internacionais e algúns nacionais incluso, tampouco son cousas tan raras, o sea, esta me refiro en concreto. Sí. Todos teñen as súas excentricidades, todos teñen as súas cousas raras, traballar con eles a veces é moi doado, porque pode ser doado, depende, e outras veces é moi complicado, moi complicado. Entendemos que non é fácil conseguir un contedor cheo de xeo. Bueno, foi máis fácil do que parecía. Está ben sabelo. Vou empezar a pedir aquí en Conversas na Balea para cando remate o video podcast, por favor, unha bañeiriña con xeo. Non sei se me vai apetecer meterme dentro, iso sí. Andrea, entendemos que isto pertence ao mellor ao mundo da música pop, da música rock, das músicas modernas. Hai excentricidades nos mundos da música clásica? Eu creo que algunhas tamén as hai, eh? Sí. Eu creo que si, eu recordo algunha anécdota que me contaron de algún artista, ¿no? Que incluso ten que sair despois con un Ferrari a 50.000 por hora por esa adrenalina que tenía un artista. Sí, fago o Rigoletto e logo saio a conducir pola cidade. Sí, para esta adrenalina, pero sí que é certo cos que eu me atopei tamén os artistas que ti traes son de primerísimo nivel, ¿no? Pero dentro dos que eu puden traballar con la música clásica, por ahora, verdade que non me encontrei así con grandes excentricidades comparadas con esta. Sí que algunhas peticións un pouco que saense fora do un poquinho xa máis do normal, sí que dentro da cando traemos artistas do máis de outros xéneros do pop, do rock, sí que porque o ICFEM, a idea das todas as teclas é porque podemos programar todos os xéneros musicais, pois con música electrónica cos teclados hasta un piano clásico ou pois non sei, un guitar ou un órgano, non?
música barroca, esa é un pouca idea. Entón, cando sí que programamos artistas un pouco máis, quizás da túa liña, sí que encontramos algunhas, pero non a ese nivel de excentricidade. Por exemplo, recordo cando trouxemos a Ainhoa Arteta, es que un amor, máis sincero non podía haber sido. Que fixechedes unha entrevista moi parecida a esta, na que tratabades tamén o tema das artistas, das mulleres, coa familia. Sí, un pouco das anécdotas dela, de todas as súas viaxes. Ela tamén contaba como tiña esa conciliación familiar cos seus fillos, os viaxes que tiña que facer pois por todo o mundo, ¿no? Levarse tamén os seus fillos para pasar tempo con eles. Sí, é complicado. Si nos afixemos tamén en Castrelos. A verdade que é estupenda, vamos. Vamos a topar cada vez máis puntos en común entre Andrea e Raquel. Bueno, chegadas a este punto, creo que está todo xa un pouco tamizado. Contádenos, así como antes de ir rematando, que proxectos tes agora entre man, Andrea, xusto agora, hoxe, aquí, agora, tamén Raquel, contádenos, con que andades hoxe en día? Pois hoxe en día estou cun proxecto que é a publicación de un disco, na miña parte artística, ¿no? Todos esos lados das Andreas que preguntabas antes. Sí. Que eu, a pregunta que lle facías tamén, que plantexabas, eu penso que agora esta Andrea é a que quere todos os frentes, ¿no? A que estivo loitando durante tantos anos por intentar compaxinar a xestión musical con a parte artística de divulgación, a de ensinar, que é tan difícil, ¿no? Polo tempo que tengo día, oxalá tivese máis de 24 horas, pero non dá o tempo para todo. E agora creo que Andrea, un pouco, pois, ese culmen de todas as caras. Vai ser o proxecto que vou lanzar seguramente xa para maio, que é un disco con Warner Music, grabando a música de un monxe benedictino galego, é dicir, música clásica. Lle dimos un pouco unha cor máis moderna con a colaboración con Agatha Ruiz de la Prada, con toda a vestimenta, diferentes videoclips, un luxo dar a coñecer e divulgar unha figura tan interesante dun galego como é Rosendo Salvado. Sí. Que foi, pois, el fundou un monasterio en Australia, a única cidade monástica en Australia, defensor dos dereitos humanos, pioneiro na fotografía, na homeopatía, un xenio. Entón, pois, a través da súa música, unhas pezas de música maravillosas e moi virtuosas, pois, imos lanzar a súa, pois, un pouco a súa vida, a súa historia a través da música. Ese, quizás, é o proxecto máis cercano. Despois, por suposto, temos o ICFEN, que volve este verán tamén, é a 10ª edición. Un aniversario ben bonito, un número 10, ¿no? O número 10, pues temos que a ver se pechamos outra vez esa ponte para meter todos os pianos. Sí, que unha curiosidade de cando falábamos deste disco coas músicas de Frei Rosendo, me decías que foran unhas partituras que foran descubertas así un pouco por casualidade e que eres a primeira persoa en séculos, probablemente, en tocar estas partituras. Sí, eu recórdome que estaba organizando o ICFEN e nos en Twitter temos unha estatua de Salvado no centro da cidade. Entón, unha periodista que me estaba entrevistando polo festival dixome: André, como non tocas a música de Salvado? Podes poñer un piano onde a estatua? Así que, quedeime sorprendidísima, non sabía esta historia, sabía que era o portador de eucalipto e pouco máis. Sí. Así que fun correndo para o arquivo da catedral, entón aí o padre Avelino mostroume todas esas partituras maravillosas e ali estaban esos manuscritos, ¿no? De poder tocarlos. A primeira vez que estudié a música foi directamente dos manuscritos. Ahora o Consello da Cultura Galega xa editou a música, as partituras, e é increíble, un tesouro, ¿no? Sobre todo despois toda a súa historia. Yo me sinto como unha responsabilidade, ¿no? De divulgar e dar a coñecer toda esa figura. É un tesouro, estaremos encantadas de escoitarche. E Raquel, cale o teu día a día agora mesmo? Me parece super interesante o que acabas de contar. ¿Ah, o sea, sí? Que xa, sí, a verdad. Aunque faga normalmente concertos de pop, rock ou heavy. Totalmente. Vives o concerto tamén, de Salvado. No, me gusta moito tamén a música clásica, pero xa como totalmente amateur, non teño ni idea de música clásica, pero a verdade é que a valoro moito. Regálanos os oídos. Sí, a valoro moito para momentos e me gusta. A verdade é que sí, o sea que xa me contarás máis de ese proxecto. Sí, encantada de presentarvos cando xa pagamos os concertos en Galicia. Pois sí, a verdade que sí. Os espero. Pues vale. Iremos.
E nada, pois eu por a parte de Suite Nocturna, pois estamos aí encarando o verán da recuperación. Temporada alta. Que esperemos que sexa por fin o verán da recuperación. Entón, nada, pois estamos agora xa temos, pois a semana que ven empezamos por fin os concertos, os grandes concertos de grandes aforos, o sea, volvemos ao Coliseum con Fito e Fitipaldis, que abren a xira española aquí en Galicia. Sí. E o primeiro concerto da xira. Entón, eso pois xa está o 18 e 19 de marzo, é un doblete, e temos no Coliseum a capacidade total, o sea que vamos, vai ser intenso. Ay, volver a esas capacidades. Que enerxías, cantas alegrías. Sí, sí, estamos aí. E despois xa estamos volvemos con Leiva, que tamén inicia xira en Coruña, e que estamos aquí de arranque. Este ano tocou arranques de xira aquí. Que entón, bonito. Precioso. Entón, tamén estamos con Leiva, despois xa, pois, xa encaramos o tema xa do verán, con Castrelos aí, festivais, co Vive Nigrán, co Wanderfest, xa empezamos, está en Imagine Dragons aquí no en Santiago. Ah, ese dos grandes. Ese dos grandes, sí, ese dos grandecitos, sí. Y tenémoslos aquí en Santiago y además... Sí, será un bolazo, que eu teño unhas ganas energía, tamén. Moita energía, moi bailable, moi disfrutable. Sí, moi disfrutable. Moi positivo. Sí, sí, ¿no? Eu os vin como público faiano, o sea, a verdade que un concerto para o que sexa, aunque non te guste especialmente o grupo polo que sexa, é un concerto para disfrutar moito, eh? Eu a verdade que o recomendo moitísimo, teño moitas ganas. Donas e cabaleiros, non paren de anotar todas estas citas nas súas axendas, porque necesitamos disfrutar. Necesitamos, sí. Necesitamos conversas na balea, necesitamos estar con Raquel e Andrea e necesitamos disfrutar. Peche final. Teño unha sorpresa preparada para vos dúas. Ai, por Dios, bueno, teña, va. Que nervios. Ronda de preguntas rápidas, vale? Isto é traballar co inconsciente. Tedesme que responder como metralletas. Non pode pasar pola cabeza, ten que sair directo do corazón. Abre o chakra, Diana. Alineemos os chakras. Falando de chakras, tamén trouxo a Sting. Si fai yoga, non? Fai. Fai yoga no escenario. É un tipo encantador, tamén o direi. É un encanto de persoa, sí. Tengo encanto. Este ano outra vez volve. Este ano volve, Sting, iremos a verlo. Wow. Non me dá a xenda para anotar. Non te dan, cousas. A mí tampouco. Entón, 3, 2, 1. Conversas na balea, tes rápido. Imos aló. Canción favorita. Chopin. Buf, es mierda. Buf, vale, nos como no, respuesta. Dije la pieza, ¿eh? Dije el concierto número 1 de Chopin. Perfecto, no me preocupedes. Vale, sé decir pasapalabra. Seguimos, peli favorita. Uf. Venga, no, responde tú primero. Living Las Vegas. Pues diría... Amadeus, no sé. Pues no estoy muy segura, ahí estoy nerviosa. Perfecto. ¿Libro favorito? Momo. Ah, es un dos me gusta también. Cualquiera de Isabel Allende. Qué bonito. Vale, imos relaxando. Igual vos puse nerviosa. Claro, coño, me metes una presión. Perdón. Comida favorita, esto sí. Eu chocolate e queixo. O sea, me da igual as combinacións. Combinaos tamén. Que chocolate e queixo, sempre. Pois, pues, gústame de todo, pero a paella, encántame. Mira, Valencia. Cor favorita? O vermello. O azul verdoso. Así, un non azul calquera verdoso. Azul, o azul verdoso. Sí. Moi ben. Soñadora ou pragmática? Pois eu creo que son soñadora, pero me toca ser pragmática. Teño unha loita interna. 50-50, aí as Raqueles están en Están en loita. Están en loita. Ambas as dúas. Bueno, aquí primeiro soñadora, despois pragmática. Sí, e unha alimenta a outra, claro que sí. Claramente, líderes, hai por aí un síndrome da impostora? Non, non to moito. Sí que é verdade que moita xente fala del, pero eu non o sinto. No, eu creo que para nada. Para nada. A tortilla con ou sen cebola? Con. Dios, aquí non houbo dúbidas. Non, non sei, cabaleiros. A pizza con piña ou sen piña? Con. Sen. Temos aquí diferenzas. Que é o que máis te gusta de ti? Uf, que pregunta máis difícil. Pois pues a seguinte é o que menos, así que ides llenando voltas. Eu creo que o que máis é empatía. A empatía? Sí, a sinerxia coas persoas. Perfecto. Conectar, a conexión. E o que menos, entón? A veces un pouco exixente, perfeccionista demais. Eses perfeccionismos. Eu creo que a veces a falta de paciencia.
se me escapa. Aí teño moita ansia. Esa bola de lume que sube polos pés. Sí, teño ansia por resolver rápido e a veces eso non é bo. Hai que darlle as cousas un tempo. Pero para unha promotora musical hai que resolver. É moi valioso. Doufe. Se quixerades ter un superpoder, sería o tempo, estirar o tempo. Estirar o tempo. Pois eu voar, eu quero voar. A mí me gustaría estar en sitios determinados de maneira invisible, pero elexir o sitio. A omnipresencia, pero desde a invisibilidade. Efectivamente. Raquel Seijo quere ser unha deusa. Totalmente. Perfecto. Tedes algunha habilidade secreta? Eu, por exemplo, sei darlle a volta á lingua, que isto non o poderán ver no podcast, pero no videopodcast sí, tedes que poñer o videopodcast. Eu tamén. Eu teño práctica de un lado e para os dous lados. Carai. Eu tamén o teño. Esta habilidade... Sí. Eu sei pasar os brazos de diante para atrás en soltarlos. Sabes dislocar os hombros? Sei dislocar os hombros, sí. Isto para bailar break e popping. É o máximo. Os vosos coches están limpos ou suxos? A min gustame limpiño, sí. Sí. Eu con dos nenos pequenos é que non... Moito movimento. Non pode ser. Ainda que o meu está no mecánico xa desde... Ah, o sea que non sabemos como está. Non sei como está agora mesmo. Vale. Cans ou gatos? Gatos. Os dous. Ai. Pelis ou series? Peli. Okay. Acordacheste da túa favorita, Andrea? É que é difícil escoller. É que están pasándome un montón delas. É non podería decidir. Son moitas, sí. Eu de canción retomo. ¿Sí? A mí me gusta moito... Bueno, voy a decirte dos. Jazz Breath e Like a Stone. Jazz Breath de Pearl Jam e Like a Stone de Chris Cornell. De Songa. Sí. Tamén donas de Cabaleiros, tomen nota, poñando no seu YouTube. Sí. A música... ou a muller músico? Como non entendo? Repite, por favor. A artista que se dedica a facer música, sí. Chamaría desde a música ou chamaría desde a muller músico? Ui, que lío a música, non? Sí, eu creo que sí. Que eu, podería ser sí. Un pouco lioso. A música. Eu creo que a música, sí. 3, 2, 1, concedido. A música, concedido, sí. A música, gústanos. E xa para rematar. Andrea, que te gustaría saber de Raquel? E Raquel, que te gustaría saber de Andrea? Wow, tantas cosas. Creo que despois me gustaría hablar con el hombre. Sí, deixámoslo entón para un cafeciño. Pois sí, mellor sí, porque a mí tamén me interesa bastante o que fai, sí. Pois aquí, creando sinerxias en Conversas na Balea, donas e cabaleiros, un placer guiar, acompañar este primeiro capítulo sobre as mulleres na produción musical. Unha vez máis, gracias, Andrea González. Gracias pola invitación, moitísimas gracias. Estou moi contenta, aprendi moitísimo, bueno, fascinante, ¿no? Compartir todas, que estamos hablando de música e ao mesmo tempo, pois, a veces algúns linguaxes un poquinho diferentes, sí. É increíble, pois, unir un pouco as dúas partes. Que ben. E moitas gracias por estar aquí, Raquel Seijo. Pois moitas gracias a ti, fantástica, como sempre. Pois, ata aquí, donas e cabaleiros, este primeiro capítulo maravilloso de Conversas na Balea co tema da muller na produción musical. Espero que nos vexamos, nos escoitemos, nos atopemos polo mundo cultural moi prontiño. Ata daquela, a tomar un café e a disfrutar. Vémonos e escoitámonos na seguinte.